Revolución Francesa e os Dereitos da Muller. Ainda que antes da Revolución houbo mulleres que, dendo de unha posición individual, plantearon reivindicacións en pro da igualdade feminina, un exemplo a ilustrada española Josefa Marta cos seus libros Importancia da Instrucción que convén dar ás mulleres de 1784 ou o Discurso sobre a Educación Física e Moral das Mulleres de 1769. Houve que esperar a Revolución Francesa para que se empezara a expresar de maneira colectiva a voz das molleres. Entre os ilustrados franceses que elaboraron o programa ideolóxico da Revolución destaca a figura de Condorcet, que na súa obra Bosqueixo dun cadro histórico dos progresos do espírito humano, en 1743, reclamou o recoñecemento do papel social da muller. Condorcet comparaba a condición social das mulleres da súa época coa dos escravos. Tras o triunfo da Revolución, en 1789, pronto surxiu unha contradicción evidente, unha revolución que basaba a súa na idea universal de igualdade natural e política dos seres humanos, liberté, egalité, fraternité. Ainda que negaba o acceso das mulleres, A mitad de la población, a los derechos políticos, o que en realidad significaba negar a su libertad y e a su igualdad respecto al resto de los individuos. A autora teatral y activista revolucionaria Olimpia de Gus fue la protagonista de la contestación femenina. En 1791 publicó la Declaración de los Derechos de la Mujer y la Ciudadana, que era, de feito, un calco de obra, Declaración de los Derechos de la y aprobada pola Asamblea Nacional en agosto de 1789. O programa de Olimpia representaba a igualdade entre mulleres e homes. Sen embargo, o planteamento feminista non era compartido polos varóns que dirixían a revolución, incluso entre os máis radicais deles. A declaración dos dereitos da muller e da cidadá constitúe por si sí mesma un alegato brillante e radical en favor das reivindicacións femininas e unha proclama auténtica da universalización dos dereitos humanos. Reclamaba un trato igualitario caras mujeres en todos los ámbitos de la vida, tanto públicos como privados, derecho a voto e a propiedad privada, poder participar en la educación, y en el ejército, y ejercer cargos públicos, llegando incluso a pedir a igualdad y de poder en la familia y en la iglesia. O algunos de estos derechos fueron aceptados, pero eso fue unos cantos años después. Olimpia foi acusada de traición á revolución por opoñerse á pena de morte contra o rei Luís XVI e finalmente morreu ela guillotinada.